As eleccións galegas celebraránse o 12 de xullo. Acordouse esta mañá nun Consello da Xunta Extraordinario. De acordo co decreto de suspensión que comprometía a convocatoria de novas eleccións no prazo máis breve posible, de acordo coa previsión do Goberno Central de que nun mes se podría ter superadas todas as fases de desescalada no conxunto da nación española, de acordo cos informes dos diferentes expertos consultados que coinciden en que hai menores incertezas e posibles riscos, celebrándose no inicio do verán, que despois de pasar todo o verán e as portas do outono, e unha vez escoitada a opinión dos partidos políticos, o Consello da Xunta acaba de dar o visto e prace o decreto para a celebración das eleccións autonómicas o próximo 12 de xullo. Alberto Núñez Feijóo sinala esta data como a máis prudente. Indica que os informes xurídicos e sanitarios acreditan que hai menos incertezas a comezos do verán. A asesoría xurídica avala e recomenda que as eleccións se fagan canto antes. Os expertos sanitarios están de acordo en que é menos inseguro celebrar as eleccións ao inicio do verán que despois de recibir a visita de miles de turistas de outras comunidades autónomas, basicamente turismo nacional, durante os meses de xullo, agosto e setembro. O presidente da Xunta comprométese a que a cita coas urnas conte con todas as garantías de seguridade sanitaria. Con todo, o decreto de convocatoria contempla a posibilidade de que os comicios volvan pospoñerse no caso de que se dese unha circunstancia extraordinaria, como un rebrote do coronavirus. Se iso acontecese, habería marxe ata outono para fixar outra data, antes de que remate a legislatura. Neste sentido, Feijóo indica que é a súa obriga que Galicia conte cun presidente lexítimo e un parlamento en plenas funcións. A celebración de eleccións neste contexto lles podo asegurar que me resulta tan inoportuna como a quen máis. Pero a legislatura remata e a miña obriga é que Galicia teña un presidente lexítimo. Lexítimo para que sexa elexido durante o período do mandato que vence inevitablemente a partir do 26 de abril. A miña obriga é que Galicia teña un parlamento. A campaña electoral durará os 15 días que establece a lei, aínda que o PP xa anunciou que reducirá a súa actividade. Dende os grupos da oposición, So Ciudadanos e Marea avalan a convocatoria en xullo, aínda que a formación rupturista prefería a seguinte fin de semana. PSDG, BNG e Galicia en Común critican o anuncio de Feijóo. Os socialistas acusan o Popular de impoñer o seu calendario electoral sen contar coa opinión maioritaria dos partidos. Pro BNG, o anuncio das eleccións é unha temeridade e unha irresponsabilidade por parte de Núñez Feijóo, argumento que comparte tamén Galicia en Común. Esta última formación atribúe a decisión á ambición política e persoal do líder do PPDG.